el maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. Que a nosa proposta é poñerlle deberes non só á Administración Autonómica na autovía, sino tamén poñerlle deberes ao Goberno do Estado para que licite esta obra no ano 2010 e consigne os orzamentos necesarios para que se garantice que no ano 2011 as obras estén en marcha no ano 2010. O que tamén podemos sacar de conclusión é que estes últimos anos, francamente, en aras o impulso da autonomía da administración local, foron francamente negativos. Estamos aquí diante de esta empresa, diante de Lactalis, e nos días sucesivos estaremos tamén diante de Leite Río e de Leite Celta, co único ánimo de transmitir a toda a sociedade. O vindeiro sábado 11 de setembro ás 12 da mañá comezará a 24ª edición da Feira do Moble de Galicia, cun acto de inauguración presidido polo Conselleiro de Economía e Industria, Javier Guerra Fernández. Cando espertou, a cadeira aínda estaba aí. 24ª Feira do Moble de Galicia, do 11 ao 19 de setembro, a Estrada. Non esperes a que te conten.